O grupo de danza Nosa Terra de Mos vai interpretar a xota de Pereiras. A música desta xota foi composta especialmente para este grupo, polo que leva o nome da parroquia. Crearon esta xota partindo dos coñecementos que esta agrupación foi adquirindo nos seráns e nos povos de Pontevedra das persoas maiores. Deuselle forma a esta xota con 5 puntos e paseillos. Desta mistura saiu a xota de Pereiras cunha coreografía moi variada. A saída é lenta e está inspirada nos ritmos de fandango. Foi estreada no ano 95. Grupo de danzas Nosa Terra de Mos de Pontevedra.